Iso cando vai ser? A ver, coméntallo a audiencia. Vai ser o día 24 e 25 de agosto. O 24 temos a festa ao Licor Café con grupos de playback, DJs e un grupo de baile. Onde vai ser iso? Antes de nada, aquí ou no outro? Bueno, vai ser aquí subindo esta costa no campo onde iban a facer o campo de fútbol. No domingo é a ruta dos cabalos, logo a tarde comida e pola tarde gincana de cabalos, burros e ponis. A ver, tedes un teléfono para que vos chamen? É o que interesa, non? Para que vos chamen e o prezo e todo, a ver. O prezo do menú son 13 euros, que churrasco, patatas, postre, café, o teléfono é 667-893-087. Repítello. 667-893-087. Bueno. Xa está aquí a xuntanza cabalar en Torneiros, Porriño. Domingo 25, dendas 10:30 da mañá, ruta cabalar. Polos montes de toda a zona. Dendas 2 da tarde, comida campestre. Dendas 4, xincana. Dendas 6, carreira de burros e ponis. Reserve xa a súa participación no 667-893-087 e no 648-826-501. Organiza Comisión de Festas Virxen das Flores. Lino Ferrador colabora. Xuntanza Cabalar. En a víspera o sábado, festa do Licor Café, con pleibas, charangas, DJs. Agardámolos 24 e 25 en Torneiros.